Home, feirantes, colledesme aquí atarefado, porque aquí, dende ben cedo, as olas xa comezan a aquecer e non paran ata ben avanzado o día. O polvo é o manxar máis solicitado. Chega unha hora na feira que todo o mundo se recolle para empezar a comer ese delicioso manxar. Boas. Moi boas. Como estamos aquí, Onde nos poñemos? Comendo aquí unha talladinha de pulpo. Porque isto vai moi ben. Sí. Hombre, e unha taciña de viño tamén, ou? Como di o refrán, ovella que bala... Bocado que perde. Claro, e aquí non paramos, non perdemos un bocado. Non. Comeches dúas tapas ti solo. Bueno, é tapa e media. É un bo polviño así, é unha taciña de viño, isto baixa... Non unha taza é pouco. Unha botella inteira para ti solo. Bueno, ese cadra ben vai. Estás a beber aí viño que bota fume. Bueno, e ten café, que non é viño. Xa estamos coa sobremesa, logo. Bueno, hai que acabarlo. Está bo ou non? Está cojonudo, carallo. Non sei se non irá metido na máquina. O importante é pasalo ben, non? Claro. A nos edad, moi normal. Aquí o pasemos ben. Home, pa este pulpiño coa pinta que ten, isto unha vez á semana como mínimo, non? Tiña a mellorar un pouco. Bueno, e a ti como che gusta o pulpo? Así máis tirando ao duro ou máis tirando ao brando? Bueno, eu que esteña espapado non o quero, Eu quero algo duro, quero eu morder. Aí, chantarlle o dente, non? Home, o morder nil, carallo. Como estou facendo, non é? E como se bordou hoxe por vir para hasta aquí? Por recordar vellos recuerdos. Somos da zona e recordar todo o cariño que lle timos a Monterroso. E como vimos aquí á feira a Monterroso logo? Non tiñamos que facer. Hai 7 anos que non viñamos a Monterroso e volvemos hoxe e a veces se conserva a tradición como hoxe. No, despois aí tomaremos un cafetín e andaremos por aí unha voltiña hasta que se vaya terminando isto. Porque senón non nos pagarán o día inteiro. A feira é unha pena que sea unha vez ao mes solo, non? Tiña que ser cada semana. Tamén sepa, non, sí, que por lo menos divertiámonos.